A illa de Sálvora, illada na entrada da ría da Arousa, garda entre a brétema e os bolos de granito un silencio que impresiona. Nas súas praias e nos camiños da aldea abandonada, o pasado confúndese coa lenda, e hai historias que falan de ánimas errantes e destinos que nunca atoparon descanso. Conta a lenda que cando a illa aínda estaba habitada, cada venres ao solpor, as pedras redondas do alto de Gralleiros abríanse para deixar saír unha procesión de espectros. Con túnicas longas e cirios acesos baixaban en silencio ata a praia dos Bois. Alí, diante do mar, a comitiva desaparecía nas augas rumbo ao illote de Noro, onde, segundo a tradición, moran as ánimas en descanso. E co primeiro día da semana regresaban á illa, encerradas de novo entre os bolos, agardando a seguinte noite de vento e lúa. No ano 1921, fronte ao faro, o vapor Santa Isabel naufragou na madrugada dunha noite de temporal, e máis de 200 pasaxeiros perderon a vida no mar. Dende aquela hai quen di que moitas desas almas nunca chegaron a ter repouso e que se sumaron á procesión da illa. Dice que nas noites máis húmidas, cando o mar se pica, poden verse luces entre as rochas e sombras que atravesan os camiños, como se alguén seguise volvendo unha e outra vez ao mesmo lugar. Son só lendas ou existe algo máis en Sálvora? Se a Santa Compaña te atopa, pódete escoller para guiala e condenarte a vagar entre as pedras, sen saída, baixo o mesmo vento, para sempre. E, señores, agora sí chegou o momento. Na nosa mesa de investigación de hoxe, Pablo Sangiao, moi boas noites. Boas noites. Que tal, como estás? Pois encantado de estar aquí sempre. Carlos Tresandic, hoxe cambiaron de lado. Sí, isto que ganas tiña de que chegase este día, as cousas como son. A ver, eu hei de dicir que eu cumplín. E no último programa eu díxenlles que me comprometía e comprometínme e hai que me fun con vos. E encima que me levades a illa de Sálvora, con medo que lle teño eu a auga. Por que me levades a Sálvora? Bueno, levámoste a Sálvora porque imos falar da nai de todas as lendas, en certa medida de Galicia, que é esa santa compaña das lendas do misterio, non? Unha santa compaña que, bueno, levan falando da Santa Compaña históricamente dende hai moito tempo, moita xente di que mesmo os indoeuropeos, de feito, o que a lenda ten que estar moi integrada no inconsciente colectivo porque se vas a outros lugares de Europa e aí, con distintos termos, me parece, pero aí é o mesmo, prácticamente. Pero é certo que sí que temos xa conciencia de Santa Compaña dende o século XVIII, en 1745 aparecen os primeiros textos onde xa se fala da Santa Compaña, iso quere dicir que xa leva un tempo na tradición oral, e porque na illa de Sálvora, segundo as lendas, é onde vive, onde reside, onde mora, onde descansa. Onde descansa, bueno, eu descanso non tiven moito, onde mora esta fantasma nocturna que aparece na bibliografía referida a ela. Efectivamente, e ademais é certo que Sálvora ademais ten unhas características moi concretas porque é unha illa chea de pedras, de rochas. A auga, eu creo que a auga ademais ten moito que ver. A auga sempre ten que ver co esa porta ao outro lado, a nivel lendas ou... Por que din que as illas son porta a outro mundo, Pablo? Probablemente, desde o meu punto de vista, é por toda a auga, que sempre os sitios de auga sempre son un referente a nivel no paranormal, de aparicións, moita xente as considera como portas a outro lado. E máis. E, bueno, aí está a rocha esta de... O illote de Noro, onde din que saen dese alto da grilleira, que queda dentro da ruta do faro de Sálvora, e din que de aí partían os venres. Din, segundo a tradición oral... E que día estivemos nós? Nos estivemos un venres. Un venres. E que cumplímolo todo, e partía cara ese illote de Noro. Chegaban de traballar toda a semana. En principio, é no illote de Noro onde di a lenda que descansaba. E non sabemos moi ben de onde ven esa lenda concretamente en Sálvora, pero sí que é certo que ali houve unha aldea onde ata principios dos 70, estivo vivindo xente
e moita xente que pasaba por ali, tamén mariñeiros, como ben dicíamos no vídeo do principio, vían esas luces enormes, que indicaban que a Santa Compaña, que esas ánimas estaban paseando por ali. Pois hoxe é unha noite moi especial porque aí me fun eu de aventureira con noso equipo, eu que sempre llevou pedindo titulares, inconsciente, unha inconsciencia, máis destas que fai un na vida, valentía, pasados os 40. Bueno, chamadelle como que irades, pero eu sempre vou pedindo vos a todos titulares na mesa, dame un titular, solta, pois hoxe voulle a dar un titular para dar paso a este vídeo de investigación que non van a ver outro igual. Eu diríalles que este é un lugar aparentemente solitario que, sen embargo, segundo a miña experiencia, está cargadísimo de presencias.